Ben, hoxe iniciamos unha nova fase en Irmandade TV. Temos o gosto de iniciar un programa chamado Caleidoscopio. Hoxe está con nós Antón Bahamonde. Para nós é unha satisfacción traelo na estrea deste programa. Moitas grazas, Antón. Moitas grazas a vos. Antón Bahamonde é un profesor de filosofía, ensaísta, ten unha obra significativa e recoñecida, precoz incluso na publicación do teu primeiro libro, con 27-28 anos, A favor da esperanza, de 1987. Despois, entre as túas obras, figuran o marxismo e as linguaxes, Aire para respirar, memoria dun tempo presente, ou a túa participación no libro colectivo 4 ensaios sobre a esquerda nacionalista, de 1990. És articulista de diversos medios de comunicación, na actualidade colaboras con El País na súa sección de opinión, e naciste en Vilalba. Exacto. Para comezar, contanos un pouco sobre a túa terra natal, porque Vilalba é un caso singular. No seu momento, pois, coincidiu ali na Terra Chá o poder político, o poder eclesiástico, o poder académico, faltaba incluso o poder militar. En Celanova ou en Rianxo había unha coincidencia tamén de literatos ou literatas, pero Vilalba é como se esa coincidencia surxise da existencia de algún tipo de captación, cooptación e empoleiramento de distintas personalidades ali? Pois a verdade que esa é unha pregunta que me teño feito moitas veces na vida, pero efectivamente, que tipo de azar é que leva a que efectivamente Fraga, por un lado, que representa a Xunta, Rouco Varela, que está ahora no comenzo do declive, Moncho Villares, rector, antes Terio Villanueva, Ramón Chao, etc. Bueno, Pepe Chao, en fin, que unha pequena constelación de talentos pois, teña coincidido no tempo, en fin, no seu nacimento en Vilalba. É unha desas constelacións astrales que é difícil responder por qué. Se intentara unha interpretación dos motivos, pois podría dicir, hombre, tal vez isto é un cruce de camiños e tal vez eso ten algunha importancia, e outra importancia non menor, creo eu, é que en Vilalba fai moito frío e entón hai que buscarse a vida para camiñar por outros lugares. Moi ben. En todo caso, estás aquí hoxe porque no 2012 publicaches un libro titulado A derrota de Galicia, un libro que para min pois, é un libro moi medido, meditado, atinado. Incluso, bueno, a capa dio todo, parece como que o ladrillol lle vai comendo terreno ao seixo, non? Vou ler uns parágrafos do libro porque creo que poden ilustrar un pouco o relato, non? Do propio libro, non? Por exemplo, comezas con o artigo inicial, que é o limiar do libro, comezas con unha frase categórica como o proceso de disolución da identidade nacional de Galicia é fortísimo. Galicia está morrendo como feito diferencial. O idioma galego, o núcleo simbólico da integración social, está exhausto. Non terá moitas máis oportunidades. A esa perda acompaña como unha sombra a incapacidade para sair da inercia económica, social e do deterioro demográfico. Tamén, máis adiante, outra frase desta ilustrativa que inicia un artigo titulado O paso que imos. Dis, non creo que poida discutirse que o paso que imos non será necesario que transcorra moito tempo para que o galego se converta nun idioma marxinal e á beira da extinción. De feito, en moitos ambientes xa o é. Incluso, comentas, e iso é interesante, entraremos máis adiante, está claro que o desexo subconsciente foi o de homologarse a media española tomada como modelo, capaz de emanciparnos da carga dos nosos propios complexos. A falta de autoestima, tantas veces denunciada, non é ningún mito, nin ningunha broma, é unha dolorosa realidade. E, finalmente, antes de darche paso,
comentas tamén, di, non sabemos que clase de mundo lles agarda aos nosos fillos, pero a imaginación ilustrada pode facernos temer o que non queremos que se asome a nosa mente. En todo caso, nada de progreso, regreso ao pasado. A traballar máis por menos, como repiten ata extenuación, con pouca disimulada relutancia os empresarios mentres a riqueza aumenta por enriba e a productividade mellora. Non é a compaixón o que goberna o mundo, senón o mal, tan banalizado como sempre. Gustaríanos, Antón, que fixeses ti, coas túas palabras, unha descripción breve do relato do teu libro, a mensaxe que pretendes transmitir, e un pouco tamén que, transcurrido este ano desde a publicación, se encontras algún acontecimento no que poidas apoiar as túas afirmacións ou recoñecer algunha contradición, que nos contas? Sí, bueno, tres o que diría para empezar é que o libro está concebido, na miña mente me refiro, antes de que tuvera lugar tanto a victoria de Feijóo cabalgando sobre o combate contra o grego como a crise económica actual, non? Por tanto, en inicio, hai artigos do libro que xa fan referencia á fase última, pero en inicio realmente a idea era compoñer unha imaxe de Galicia distinta da que a mí me parecía que tiña máis peso, non? En particular, a excesiva acentuación, por o meu gusto, do carácter rural de Galicia e a explicación de casi todo en Galicia por referencia a ese fenómeno ou a ese dato. É dicir, eu o que quixen acentuar é que Galicia está inmersa nun proceso de modernización moi acelerado, dende os anos 60. Nos anos 60, o 60% da población era rural, pero aproximadamente hoxe o mesmo porcentaxe de población está ocupado no sector servicios. O 70% da población de Galicia, máis do 70%, según parámetros europeos, hoxe en Galicia é urbana. De Ferrol a Vigo é onde está concentrada a población. Lugo ou Ourense teñen sobre 300 e pico mil habitantes cada unha das dúas provincias. Se se desglosa isto, pois na capital Ourense, na capital Lugo, no caso de Lugo, na costa, na Mariña, etc., pois se verá que realmente a población fixada ao territorio é moi pequena. E que o que realmente ten importancia en Galicia é o eixo atlántico, que é onde a población está establecida, non? Bueno, a idea de que a población de Galicia está inmersa nun proceso de modernización acelerado, que a población é urbana. O peso das identidades urbanas, que foi escasamente acentuado en Galicia, é dicir, a idea de que Coruña ten unha certa densidade histórica que ten que ver co seu pasado de capital liberal en 1800. Hai que recordar que Coruña é capital de provincia e non Santiago, porque Santiago era absolutista e Coruña tiña influencia liberal e por ese motivo foi capital de provincia. Antes foi sede de audiencia, é dicir, digamos que históricamente falando, Coruña foi a capital de Galicia. Isto nos dá algún dato sobre o que foi despois o debate da capitalidade, no seu momento, cando foi decidido razonablemente que Santiago fora a capital. Vigo ten outra fasquía, hai que recordar que era un lugar moi pequeno, creo recordar sobre 10.000 habitantes, 1800, unha cidade pequena de menos de 100.000 habitantes en torno aos anos 50 e que aí, entre a zona franca, Citroën, etc., se produce nos anos 60 un gran cambio que coincide, por certo, co declive do que se chamou a sardiñocracia. Bueno, en fin, non quero alargarme, o único que sí quero acentuar, e quería acentuar no libro, é que en Galicia hai identidades urbanas bastante consistentes, desde logo nas dúas grandes capitais, en Coruña e Vigo, tamén en Santiago, que é digamos, o centro espiritual de Galicia desde sempre, e nas outras cidades, en Ferrol, en Coruña, en Lugo, Ourense, en García, etc. E que todo isto foi pasado por alto. E a idea do millón de vacas, por decirlo así, a idea de que é un país rural, pois eso que fai, o que fai é que non atendas a idea de que Galicia é un país moderno, de que é unha población urbana, de que aquí hai clases sociais, de que hai élites locais que deciden conforme os seus intereses. En especial, argumento unha e outra vez que a historia de Galicia nos últimos 25 anos, 30, estuvo moi decidida por unha especie de pacto entre, por un lado, o lobby coruñés, é dicir, Méndez, por tanto, Caixa Galicia, o diñeiro, a política, que foi Paco Vázquez durante tanto tempo, isto e o papel, non? A Voz de Galicia, non? Santiago Rei, por un lado, e que decidían gran medida a xenda, tiñan capacidade de decidir boa parte dos negocios que se facían, e había unha especie de pacto con
con outro gran poder, Fraga encabezando a Xunta, non? E, bueno, Vigo, pois, sempre ten máis influencia política do que a veces os vigueses queren recoñecer, non se diga a propia existencia de Vigo, a zona franca é unha decisión administrativa do ano 46 do franquismo, non? O motivo polo que foi localizada aí Citroën no ano 59, 58, ten que ver con esa zona franca e con decisións que en última instancia son tamén políticas. Bueno, o que quero acentuar é que eu quixen dar unha imaxe empírica de Galicia que, na miña opinión, unha e outra vez se elude acudindo a tópicos que, na miña opinión, podían pertenecer á realidade ou ao imaginario de hai 30, 40 ou 70 ou 100 anos, pero que teñen moi pouco que ver coa Galicia contemporánea. E, en particular, ese tipo de imaginario é un imaginario que non atende, pois, por exemplo, a eso, ao peso indudable que teña Caixa Nova ou Caixa Galicia e a forma en que configuraban intereses dos empresarios, de quen fora, isto en esas cidades e no conxunto de Galicia, non? É dicir, desatendía, digamos, as propias realidades básicas do diñeiro, do poder e da configuración social de Galicia, tal como de feito é. Entón, eso, naturalmente, que sucede? Cando tú non elaboras nada que teña en consideración a realidade, pois, entón, naturalmente, o teu camiño será equivocado. Entón, en especial, o tema das caixas. Quen lle prestou atención ás caixas? Agora que desaparece. Que pasou no último ano? Para acabar con isto. No último ano pasou que desapareceu o Banco Pastor, desapareceu o Banco Echevarría, pero sobre todo desapareceron Caixa Vigo e Caixa Galicia despois da fusión, e o novo Banco Galicia, pois supoño que está previsto que en 2 ou 3 meses isto pase a ser de la Caixa, do Banco Santander, ou os que actualmente o dirixen, pois pretenden que pase a ser dun fondo de inversión, seguramente de Guggenheim Partners, porque eso faría que eles continuarían que a xestión isto en fin, da entidade, non? O cual, por outro lado, evidentemente, favorece tamén, todo o mundo sabe que a Voz de Galicia ten unha débeda importante desde hai moito tempo con Caixa Galicia primeiro e, por tanto, con o Banco de Galicia, cousa que explica moitos das actitudes que en ese medio e que despois se estenden á opinión pública en Galicia, non? Bueno, este tipo de realidades, non? Ou esta visión empírica de Galicia frente aos tópicos e este intento de identificación dos epicentros da vida galega e particularmente das súas élites, de como funcionan, de como establecen os seus resortes de poder e como influyen sobre a política, etc., me parece moi importante, e para ir ao exemplo das caixas, hasta que sucedeu algo que ten que ver con a crise económica que veu de Estados Unidos, que despois se duplicou en Europa coa crise do euro, etc., ninguén dixo nin pío sobre Don Julio, nin sobre José Luis Méndez. Ninguén entre as forzas políticas, pero ninguén entre os profesionais, ninguén, e simplemente todo o mundo sabía que mandaban, salvo que foras un zoquete. É unha responsabilidade colectiva. É unha responsabilidade colectiva e particularmente daqueles que teñen que elaborar unha interpretación do país que tome en consideración ese tipo de datos. Mira unha cousa, entrando dentro dese plano que acabas de describir da modernización de Galiza, da transformación agraria, está claro que esa modernización foi alimentada en certo modo por parte da sociedade rural. A sociedade rural, comentas no libro, experimenta unha grande transformación, a economía agraria, aí están as estadísticas, agora mesmo está absolutamente minguada, é unha radiografía, un esqueleto do que foi no seu momento, pero tamén descrebes como a xente da sociedade rural que se traslada aos entornos urbanos deixa atrás, digamos que, a súa cultura orixinal para incorporarse a un novo estatus no cal afirmas que sobra, que se considera como un lastre, non? É dicir, chegas a dar unhas pinceladas do que sería na tradición de algunha corrente, non, política do país, aquel enemigo interior que incluso ten sido descrita noutros procesos de colonización ou de asimilización noutras xeografías, non?
tocando unha cuestión que nun Se me momento dado... permites matizar, Sí. vamos a ver, por exemplo, a cultura popular andaluza, o flamenco e non só, pois, digamos que xa ten forma de expresión urbana en Sevilla ou en Granada en 1800 e pico. En Barcelona, pois, que é unha gran cidade española, hasta que Madrid empeza a pitar, por así decir, particularmente a partir dos anos 60, pois, efectivamente, tamén tiña unha cultura popular no paralelo, e un teatro en catalán, etc., pois eso, dentro do 19, non? E principios do 20. En Galicia non é só que o fenómeno do autoodio, etc., non? Sino, en paralelo a cuestión de non recoñecer o papel de identidades urbanas, está a non creación de culturas urbanas. E en Galicia, isto, vamos a ver, se ha de haber unha cultura galega que seja un factor de integración, ten que ser a cultura de uso común por parte da población promedio que en este momento hai en Galicia, que é urbana. Por tanto, ten que haber unha cultura de masas urbana que, digamos, elabore, interprete, modernice, se queres, os ítems do país. Pero iso é imposible nun país que carece de proxecto global. Bueno, por tanto, a cultura urbana, digamos que se presenta como un factor de distorsión que permita a incorporación da sociedade rural mantendo un pouco a súa idiosincrasia, non? Nese sentido, que che quería preguntar, Antón, se me permites, en conxunto, a sociedade rural, digamos, que era a que transmitía unha serie de valores, digamos que identitarios, tamén a cultura mariñeira, máis ben integrada na cultura urbana que chamas ti, non? Ou polo menos no que é o entorno xeográfico urbano. Pero a mí o que me interesa, o que nos interesa é cuestionar un factor que é se nos procesos de asimilación, e nós vivimos, é innegable, un proceso de asimilación cultural, se supomos que existen umbrais de asimilación, se nós temos de algún modo superado o umbral de non retorno, se existe a posibilidade de que todos os esforzos que fagamos, é unha cuestión, en certo modo, tabú, nunca se fala disto, non? Pero se cadra é interesante coñecer tamén a túa opinión. Temos sobrepasado ese umbral de non retorno no noso caso? Pois mira, esta é unha boa pregunta que nunca me fixeron e que eu me faigo, pois, non sei se todos os días, pero casi, e que ten unha difícil resposta, non? A un título como que lle puxen este libro, A derrota de Galicia, pois debería seguir outro a reconstrucción, non? Ahora, se sobrepasamos ese umbral, non o sei, pode que sí. Desde logo, xa digo que o libro está escrito antes de que aparecera a crise económica, pero en gran medida a crise puxo desnudo todo isto, porque significou a pérdida das entidades financeiras. Cantas empresas quebraron en Galicia nos últimos anos? Cantas seguirán quebrando? Pescanova descubrimos que era bola, non? A parte que estuvo alimentada tamén con diñeiro público, non só ahora, sino cando Fraga lles deu non sei canto diñeiro para non ser absorbida por Unilever, etc. Pero, bueno, que estou ya a describir unha pérdida de entidades financeiras, entidades financeiras que non foron ao Parlamento de Galicia, podría ter elaborado no seu momento unha lei de caixas que puxera, que tiña, a Xunta sempre tuvo funcións de inspección desas caixas, podía saber e non quixeron saber nada, ninguén. Pero ademais é que podía terse cambiado os consellos de administración para que mínimo que foran máis transparentes e menos dependentes de que las mandaban de modo bonapartista. Bueno, repito, destrucción de entidades financieras, desaparición de moitas empresas que estaban ligadas ás capacidades financieras que esas entidades, de modo clientelar ou de capitales de amiguetes, como queira, pero en todo caso funcionaban como financeiras desas empresas. Estamos nun momento de cambio social atroz que non estou seguro de que podamos percibir, donde é posible que dentro de 3 meses, se é certo que acabo de decir antes, supoñamos que no Banco Galicia pois o pilla Guggenheim Partners ou La Caixa. Que vai a pasar coas empresas que dependen delas, entre outras o medio de comunicación que mencionei antes, que non é que teña tido un papel moi positivo, ni moito menos, pero só quero decir que o proceso de internacionalización no sentido de desaparición de entidades financieras, pero tamén de moitas empresas de capital local, pois é un dato que está sucedendo en estos anos. Sí, acrecenta o proceso de debilitamento, está claro. Supoño que sí,
Supoño que sí, pero hai un elemento que tamén me interesaría destacar, que é que nos últimos 20 ou 30 anos non houbo, eu non sei se no futuro vai haber un proxecto de Galicia, que me gustaría que houbera. É dicir, que alguén máis alá da retórica que se sole, a que se gastou demasiado, na miña opinión, en Galicia nas últimas décadas, alguén apuntar un proxecto consistente, razonable, factible. Falando diso, Antón, sobre mudanzas sociais, percepción da sociedade sobre a política, vivimos agora mesmo unha actualidade depravada, e esa percepción que poda ter a veciñanza, a cidadanía sobre os partidos políticos ou sobre a política convencional, deixa unha capacidade, se cadra, limitada para a acción política en Galiza. Como ves ti esa capacidade que pode existir hoxe en día para a política convencional? Debemos idear novos moldes para desenvolver a acción política? É que nós agora estamos no medio de dúas ou tres crisis, non? Estamos no medio dunha crisis, en fin, caeu o bloco soviético no ano 90, e creo que eso tal vez foi moi bon para os rusos, non o sei, pero para os que vivíamos nos países occidentales non, porque se quebrou o pacto de posguerra e, por tanto, o capitalismo foi por estado de benestar. Estamos vivindo no medio dese combate, desa gran estafa, digamos, en que o capitalismo pretende destruir o estado de benestar, e iso vai ter efectos nun país que tanto depende da administración pública como Galicia. E estamos vindo un proceso de recomposición da articulación territorial do Estado, porque o ano que ven, o 2014, veremos o que sucede con Cataluña, e creo que haberá unha segunda transición, unha reforma constitucional, e non estou seguro de que lugar caiga Galicia, que certa vez Cataluña e País Vasco marquen a diferencia. Eso tamén ten que ver cos modos de financiamento do país, e, por tanto... Esos escenarios, ti crees que poden dar lugar a que cristalice unha nova forma? Entonces, e especialmente aquí? Sí, iba a eso, ainda que... Efectivamente, en Galicia, cando decía o 60% de producción agraria nos anos 60, que agora pasou a ser o 60% de producción de servicios, e que vive nas áreas urbanas, non? E nas periferias, non? Bueno, a conducta política destes novos suxetos sociales, como queiras chamar, é diferente. Como evolucionou? Falo de cuestións de facto, non de desexo, desiderativas. Hombre, desde hai 15 anos máis ou menos se rexistra que hai máis voto a esquerda, non que a xente seja máis de esquerdas, que iso é outra cousa. Dixamos esquerda que non é o PP. E hai menos nacionalismo. Eso era así antes da crisis. Se collen as enquisas do CIS desde hai moito tempo, pois o que te sale, a fotografía, é esa. Que sucede? Baixo impacto das crisis, non, que están agora converxendo, non, dunha crisis española, dunha crisis mundial, dunha crisis de articulación territorial do Estado, etc., etc., pois naturalmente se está producindo unha recomposición do mapa político. O obvio sería que eu sosteño a opinión de que Feijóo non debera ter ganado as eleccións, ni na primeira ni na segunda ocasión, que é máis ben a insuficiencia e a falta de proxecto do que hai enfrente o que fai que o Partido Popular todavía siga sendo o partido non mayoritario, porque non realidad os seus porcentaxes de votos están no 40 e pico, e tomados en conxunto hai unha situación de equilibrio, que pasa que a división, é dicir, o que eles sean un solo partido e os outros dous ou tres, pois crea efectos sobre a representación parlamentaria diferentes. Bueno, hai un proceso de recomposición política, é obvio. É obvio que o normal é que o PP en este momento está baixo impacto da súa xestión da crisis, o Partido Socialista tamén. Eu creo que hai unha crisis que é distinta do nacionalismo galego, que estoupou, non? É un acontecimento que non figuraba no contexto no que se escribiu o teu libro. No, bueno, o cisma, a escisión... Bueno, pero sí que eu creo que eso é en certo sentido independente da crisis económica e de articulación do Estado. Pero un factor de novedade para... Eu creo que eso ten que ver con que sin tematizarlo demasiado os nacionalistas empezaron a entender que as bases sobre as que tiñan montado o seu proxecto nas últimas 3 décadas conducían ao desastre.
Entón, eu creo que a ruptura, non? Compromiso por Galicia, a Nova, o Bloque, etc., responde, por suposto, todo isto se ve amplificado pois, polo efecto, ou suavizado, polo efecto da crisis. Pero creo que hai unha cousa máis de fondo, unha crisis de modelo do nacionalismo galego, que o que pasa é que non encontra... O modelo que defende Beiras e a Nova crees que ten máis posibilidades de progresar Eu dentro creo que do punto de vista ideal non hai unha Nova, me parece ben, hasta onde entendo, unha ruptura a base fundamental é aquelo do marxismo-leninismo, o pensamento Mao Zedong, da idea que Galicia era unha colonia, en fin, que é o núcleo onde unha elaboración bastante leninista do nacionalismo galego, que creou o nacionalismo galego como unha subcultura máis ben que como que Puyol chamaba pal de pallar, non? É dicir, como aquilo que ten que articular o país. O nacionalismo se pensou a sí mismo como unha subcultura. E eu creo que en gran medida sigue funcionando con ese esquema. Non ten a real aspiración de gobernar e de ser isto, pal de pallar, non? O que articula a centralidade do país, senón que se pensou a sí mismo como subcultura. Eu creo que eso é o que está en crisis, ainda que o nacionalismo non o saiba, por así decirlo, e que busca tentativas. Eu creo que a Nova, do punto de vista da cultura política, hasta onde se me alcanza, non rompeu con eso, pero creo que Mas a realidade é aplastante, a realidade é esmagadora. Claro. Estamos a padecer constantemente asedios, asaltos, unha desfeita absoluta da nosa base productiva, agora mesmo as iniciativas de aproveitamento de recursos mineiros con proxectos de megaminaría poden considerarse incluso un remedo dun novo proceso colonial, porque incluso o contexto, o entorno, ven desde directrices ou realidades alleas a nós, non? Entón, eu creo que a quizá é moi novedade, difícil se escapar me desa permites, interpretación. retomando, creo que a novedade a Nova, ou de EA, é a Alternativa Galega de Esquerdas. É dicir, que haxe unha cousa na que está a Esquerda Unida e na que tal vez depende, porque é que estamos en un momento de transición. Se eu tuver que explicar, diría, hombre, porque eu tendo a ser moi descriptivo, moi empírico, non ou procuro ser inglés, se é posible, non? En ese sentido. As municipais son as que van a marcar, as municipais dentro de 2 anos, as que van a marcar o mapa político dos próximos 10 ou 15. Entonces, porque a Nova depende moito do factor biolóxico do seu dirixente e de outro, máis lá da fortaleza momentánea neste momento, é débil, non? Repito que do punto de vista da cultura política non noto que cambiase tanto. Creo, sin embargo, que é xente que se ve obligada a fazer a coalición con Esquerda Unida, o cual, na miña opinión, é positivo porque gana segmentos para a cultura nacional, se queres decirlo así. Si a Alternativa Galega de Esquerda sabe inventarse a sí mismo, que non o ten fácil, si sabe recuperar sectores dun galeguismo máis centrista, si sabe ganarse tamén independente, si sabe construirse dun modo que, en definitiva, seja opción de goberno nas grandes cidades e de goberno nos... Porque eu, en isto, son bastante clásico, é dicir, creo que ao final de todo, de todos modos, seguirá importando os partidos e a maneira en que os partidos xestionen os poderes, non? Os poderes locais, o poder autonómico. Esquerda Unida ou Izquierda Unida, nese sentido, parece, na última comparecencia de Rajoy, parece que se escenificou esa presa como por tocar poder, non? Por parte de Cayo Lara. Ojalá, quero dicir, ojalá, porque o PSOE aparentemente está agotado, xa é un tapón, non? Aparentemente. Xa digo, estamos no medio do difícil en este momento, pero desde logo hai unha cousa que está clara, non? Que aquí houve un cambio no ano, xa me perdo, teño Alzheimer, no 95, 97, que foi cando se accedeu os bipartitos das grandes cidades, que foi o preludio do cambio na autónoma. Ahora é un pouco igual, é dicir, se esta xente, é dicir, os que non son o PP, o PSOE, o Bloque e a Nova, que hoxe dicen as enquisas, según parece, que son a forza maioritaria, en realidad, pois consiguen ganar as alcaldías das grandes cidades e das vilas medias
e con certa homoxeneidade territorial, pois poderían, por que non, gobernar a Xunta dentro de 3 anos. Eso sería o desexable. Ora, hai que ter moito sentido común, hai que dotarse de xente que saiba o que fai, porque non só tens que ganar as eleccións, senón que despois tens que saber xestionar. Por tanto, ti crees que existen posibilidades concretas, posibilidades de materializarse unha alternativa ao que vivimos hoxe en día, non? Eu repito o que dixen antes, eu creo que Feijóo ganou polo que ten enfrente, na primeira ocasión e na segunda. Por tanto, creo que a responsabilidade de que haxa cambio político, outra cousa é o cambio social, económico e tal, que, repito, depende de que teñas ideas, un programa, un proxecto de que, repito, na miña opinión, nestas 2 ou 3 décadas non o houbo, non tuvo ninguén. Eso podes ganar o poder, como en algún momento ganaron, e non ter nada que decir. Ora, se tes algo que decir, se tes ideas claras, por suposto que eu creo que... Por tanto, según a túa opinión, os partidos que conforman esa esquerda ou ese nacionalismo... Todos, porque aquí a única posibilidade de goberno do alternativo PP é un... Deberían saber xogar as súas bazas, a súa partida, para promover ese cambio de actitude social e política, de percepción. De cultivar a transversalidade. Estaríamos aí... Deberían de cultivar a transversalidade entre eles. A transversalidade. Deberían cultivar o consenso entre eles, ter un programa mínimo, básico, porque cando gobernen, ou teñen ou será un desastre outra vez. E teñen que saber sobre que bases. Na miña opinión, teñen que ter claro cal vai a ser o cambio constitucional en España, se o hai, o cambio de articulación do Estado. Entón, pois, tens que ter claro. Digo, porque a cuestión do estatuto, non estatuto da soberanía, de non sei que... Na tua opinión, como se pode resolver esa aparente digresión que existe na concepción das prioridades por parte, en concreto, de Anova, por outro lado, por parte do BNG, dun frente amplo, dunha aposta clarísima pola soberanía, de enganchar no tren do País Vasco e de Cataluña? Claro, que vamos a ver, eu, tal como eu vexo, todo isto é un pouco máis aparente que real, no sentido que, vamos a ver, en Cataluña hai un proceso que é moi de fondo, que ten a independencia como leitmotiv. Pero se eu entendo ben, se fa unha lectura apropiada do que está sucedendo en Cataluña, realmente o que Cataluña, o que se veu é metida nun calixón sin saída polo Tribunal Constitucional cando castrou o Estatuto. Aí, pois non sei cantos anos. Entón, Cataluña está obligada a plantear a independencia, pero en realidad para reformular o estatus con España, para obligar a España a negociar, porque a élite madrileña é especialmente cetrina. Eso é unha novedade. E bastante corta. Entón, bueno, en Cataluña levan con isto desde hai moitos anos e Pujol procurou facer o da conllevancia. No caso de materializarse ese referéndum, esa consulta. Entón, se isto é así, é dicir, se hai un novo Estatuto de Cataluña, pois isto terá efectos, obviamente, sobre o conxunto do Estado. É obvio que en Galicia non houbo recursos, nin tan siquiera parlamentarios, para fazer un novo estatuto, xa non digo outra cousa. Porque na legislatura en que gobernou o bipartito necesitaban do PP para facer un novo estatuto. Entón, como Galicia é o que é, pois isto vai a seguir sendo así. Entón, o que terían que apuntar, na minha opinión, esta cultura de transversalidade en relación a ese tema, que tal vez é máis espiñento, pois é considerar que tipo de cambio de articulación do Estado vai haber en España e cal é o punto de inserción de Galicia en ese novo mapa de articulación territorial, de tal modo que, por outro lado, os económicos, me refiro, porque presumiblemente o novo pacto fiscal pois terá efectos, repito, sobre o financiamento autonómico, por tanto, sobre o diñeiro que aquí veña, non? Entón, botas un escenario centrífugo, tanto de País Vasco, Cataluña ou Cataluña... Non, centrífugo non, eu repito, eu creo que os cataláns están pedindo independencia para recompoñer o pacto con España. E que Galicia ten que saber, se aquí houber inteligencia, saber cal é o seu lugar en ese novo escenario, que é novo despois do escenario da transición. Ese é un punto de elaboración de cultura de transversalidade. Eu, nos seus momentos que montáramos o Foro Luces de Galicia, pois falábamos do federalismo asimétrico, non? Que nos parecía que era, e de Rome me parecía, que era o punto de conexión mínima entre, por un lado, o nacionalismo e, por outro lado, o Partido Socialista. Habida conta de que, repito, en Galicia, os datos son os que son, pois o único goberno alternativo de dereita é ese, non?
creo que tal vez eso dá un sentido de por onde podrían ir os tiros, sobre ese punto. Despois, sobre outro punto, é dicir, o tema económico, social, etc., repito isto, se tú non sabes, e aquí a xente non sabía quen manda, ou polo menos non o tomaba en consideración, e as cousas de verdad nin se mentaban, todo se disolvía en vaguedades e retórica, etc. Se tú non sabes eso, tú tens que saber, repito, erguer un proxecto económico e social factible, donde non crees relacións clientelares, non só por problema moral, sino porque tú tens que crear unha economía capitalista, que aparentemente na que vivimos, isto sana, que permita o desenvolvemento económico do país. Isto é moi complicado nunhas circunstancias europeas e mundiais onde todo está en crisis e onde, evidentemente, o neoliberalismo e o gran capital, ou como se chame, pois vai polo estado de benestar, e onde non sabemos o que pode suceder, porque eu, se me poño, eu a veces procuro non pensar en escenarios posibles, en escenarios de guerra. Xa prefiro poñer o paréntesis sobre eso, pero estamos nun momento que pode evolucionar en un sentido moi complicado, digo, no planeta, non? Entón, aquí, pois, hombre, o mínimo se teria que pedir a estes partidos que queren gobernar, repito, é transversalidade, ter claro sobre o tema de articulación territorial do Estado cal é o punto de conexión, e despois sobre a materia económica e social, saber, pois eso, que pasa con todo, non? É dicir, estamos con un desastre, un disparate económico, onde o sector naval, onde o sector... As caixas, o sistema financiero, todo. Entón, isto hai no que recompoñer. Entón, agora xa non vale a bella política de xestión das cousas, porque claro, a política de xestión vale cando todo vai ben, pero cando todo vai mal, e se poden facer cousas, Eu xa, para non referirme a outros aspectos, hai que recordar que o PNV atopouse con o País Vasco no seu momento, que viña dunha reconversión durísima da siderurxia e da naval. E como o País Vasco é o País Vasco e o PNV é o PNV, quer dizer, como hai moito know-how, moito saber facer, etc., pois recompoñeron o tecido industrial do País Vasco extraordinariamente. É certo que teñen o cupo, é dicir, teñen unha forma de financiamento que lles facilita moitas cousas, pero sobre todo hai o tema inmaterial, o tema de saber que queres facer, de saber o que a persona que a xente adecuada, porque para facer as cousas ben non podes meter a director xeral o señor que non sabe nada do asunto que se ten entre as mans, porque para facer experimentos con gaseosa, pois, oye... Debemos madurecer no proceso de clarificación interna, debemos, se cadra, darlle un sentido máis de realismo a como cristalizar as alternativas sobre a voráxine recentralizadora. En definitiva, Antón, creo que acabas ou rematas cunha pequena dose de optimismo. O teu primeiro libro era A favor da esperanza, este último é A derrota de Galicia, recomendable lectura. Para nós foi un prazer, non temos máis tempo, sería agradable dispor de moito máis, pero sabes que estamos cautivos pola duración, polos xigas de informáticos, en fin. Temos que despedir esta... Non sei se queres dar unha última pincelada. Darvos as gracias simplemente pola oportunidade e por contar estas cousas, cando as digo, me cabreo. Pero bueno, e a pregunta me fixeche, por certo, é efectivamente casi a pregunta: sobrepasamos o umbral ou todavía existe unha posibilidade? Esta diría que sería a gran pregunta da noite. Pois moi ben, moitas grazas, Antón Bamonte, por estar na estrea do Caleidoscopio. A vos, pois, agardamos que tivera sido de interese e agardamos para os seguintes programas. Moitas grazas.